Escena 1. O ensaio. Hoxe é luns pola mañá. Atopámonos no salón de actos do Centro Escolar Xerardo Diego. Todo sexto B está listo para comezar o ensaio e están esperando a que chegue a súa profesora. No grupo hai 3 alumnos un pouquiño máis apartados do resto, como se estiveran nunha conversa privada. Parece que hoxe a música vai chegar tarde. Non podo con ela. Pero se Xulia é moi simpática. Vos credes que algún día aprender o meu nome? Non é tan difícil, Nadia. A ti polo menos non te confunde co teu irmán. Porque non ten irmáns, pero estou farta de que me chame Nuria. Entra Xulia. É unha muller moi simpática, pero profundamente despistada e caótica. Leva decenas de papéis, apuntes, partituras, recortes de prensa, que perde e descoloca unha e outra vez. Bos días. Perdoará que chegara tarde, pero non atopaba... Un momento. É que non sei se trouxe o... Ah, sí. Aquí está. Veña, pois comenzamos cos ensaios dos números para o festival de fin de curso. Que só nos quedan 3 días hasta o xoves. Pero imos facerlo fenomenal porque o temos todo baixo control. Ben, a ver quen quere comenzar. Xa verás como nos toca a nos. Óscar. É que hoxe faltanos un. E iso? Xermán, que está no médico. Vaya. Ben, pois o grupo de Sofía. Eu é que son do grupo de Óscar. Moi ben, pois que saia o grupo de Óscar. Se é que nos falta un. Como que vos falta un? Xermán, que está no médico. De acordo, pois o grupo de Ina. É que eu son do grupo de Sofía. Estupendo, pois que saia o grupo de Sofía. É que... Xa, que Xermán está no médico. Pois veña, algún voluntario, porque ten que haber algún grupo onde non estea Xermán, digo eu. Nin se vos ocorra levantar a cabeza. Eso, pensamos que non estamos aquí. Recordade, somos invisibles. Por favor, que o festival de fin de curso é este xoves. Nin que isto fose Broadway. Hai que ver o en serio que se toma toda esta muller. Porque lle importamos. Se non sabe ningún de nosos nomes. Eu creo que a súa extraña maneira ata nos quere. Se eu non digo que non, pero... Ninguén? Ai, ben. Veña, pois comenzamos co grupo de Nuria. Xa o sabía eu. Nuria, sal. Nadia. É certo que sodes tantos. Veña, contanos, que preparache, Nuria? Unha coreo, fixémola entre varios. Somos Ainhoa, Jimmy, Rebeca, Héctor, Salva. Así. Eu. Estupendo. E que dicides que ides cantar? Bailar é unha coreo, profe. Vamos, que non cantamos. A iso me refería. Tedes a música do que queredes cantar? Pero é que... Claro, teño aquí o móvil. Podemos conectar os altofalantes? Sabedes que están prohibidos os móviles. É que a música só la temos aí. Dixemos que trouxedes un CD. Un CD? Por favor, se iso é tan do século XX... Xa vos dixen que non ia colar. Deixa os profes, non vai pasar nada. Mellor que traia o portátil, conectámolo e buscamos aí a música. Seguro que é sinxelo de atopar, verdade? Moito sí. Non chamo ao de garda porque volvo enseguida. Non vos movades, vale? Ben, e que? Que de que? Regalaroncho ou non? Vamos. Onde o tes? Aquí, toma. Mola, a ver cando me compran a min meus pais un, porque non hai maneira. Para que o queres? Como para que o quero? Pois para falar é iso, non? Pero se xa falamos. Pero así pode descargar cousas e falar con xente que non coñece. E para que quero eu falar con xente que non coñezo? Iso digo eu. Que pasa? Que os que coñeces xa non che gustamos? Non digas parvadas. Que non era así, Ainhoa. Claro que sí. 2 pasos á dereita e despois 2 pasos á esquerda. Pero para que imos dar primeiro os pasos á dereita e despois á esquerda? É absurdo. Se das 2 á dereita e despois outros 2 á esquerda, é como se non deras ningún paso.
quedas exactamente igual. Claro, é que se trata diso. Senón, en vez dun escenario, ides precisar un estadio de fútbol. O allá fose fútbol. Pero non o é. Isto chamase bailar. Ben, Exactamente iso non. A ver si ti o fas mellor. estásme desafiando. Si, En serio, a min, desafiándome a min, ao rei do rap de Sexto. vas moi sobrado, non? Eu, Ti, eu, sí, ti. Que sorte ten rapaces tan decididos nesta clase. Xa veremos como facedes vos. Tocónos con eles, así que prefiro non pensalo. Cos superfrikis. Non me gusta que lles chames así. Pero se pasan o día falando de Marvel, DC e toda esa movida dos superheróis. Como se vivesen os tres en Gotham. Ademais, ata eles se chaman así. Pois non me gusta. Ti que, descargacho algo no móvil? Non. Como que non? Iso dixo que non. Snapchat, Facebook, Twitter, Instagram. Todo iso teño prohibido. Era unha das 3 condicións do regalo. Que condicións? Nin redes sociais, nin descargar nada sen consultalo con eles, nin usalo cando teña que estar facendo outra cosa. Estades moi pesados co temiña do móvil. Ti non queres un? Eu o que quero é que acabe o curso dunha vez. Que cheguen as vacacións. E que pase a tortura do festival. Pero se imos facer xeñal. Xa, seguro, co baile ese e do rap de Walter imos facer o ridículo máis histórico de toda a historia do colexio. Repíteste, tía. Non me repito, Marc. Subliño, é diferente. Dixo xa Walter as pintas coas que quere que subamos ao escenario. Que pintas? Estás ben, Salva? Levo fatal. Seguro que mañá o farás ben. Non quero suspendelo. O último que precisan meus pais é que me vaya mal o curso. Vas contárnolo? O que? Non sei o que che pasa. Non sexas a tus mona, tía. Non sei a tus mona. É o meu amigo e estou preocupada. Rebeca, de verdade que non me pasa nada. É que me agonio, pero un pouco solo. Veña, imos ver como se nos dá ese baile. Mellor. Poderías crearte un perfil segredo. E para que quero un perfil segredo? Non sei, pois, porque mola ter un perfil segredo. De verdade, estades fatal. Vou ter que ir á tenda onde che mercaron o teléfono ese a ver se me poden devolver aos meus amigos. Non exaxeres. Vos non pensades ás veces cousas que non sabedes se poden dicir ou non se poden dicir? Pois para iso sirve un perfil segredo, para dicilas sen que ninguén se entere. E se se enteran, Pero se é segredo, como se van a enterar? pois os descoñecidos eses cos que queres falar, o mesmo si que se enteran. E despois, que? Que pasa se iso que quería eu que fose segredo xa o sabe todo o mundo? Iso só pasa se ti queres que pase. Estás seguro? Clase rápido, que ven Xulia. Aquí o teño. Gracias por esperarme en silencio. A ver, búscame a canción, Nuria. Nadia. É esta. Estupendo. Pois imos a ver como soan as nosas voces. Pero sei que non solo bailar. Déixao. Todos en posición? Pois dalle ritmo. Imos ter que ensayar un pouco máis, Nuria. Iso parece.